Buenos días, o ya buenas tardes. Ha pasado el mediodía, son las 12:04. Estamos en Rivadavia y un violín hace de prólogo, de preludio al acto inaugural de la Feria do Vino do Ribeiro, que este año cumple su edición 63ª. En este acto inaugural, vemos en el palco de autoridades al director general de Agacal, a la presidenta de la Denominación de Origen del Ribeiro, a la consellera de Medio Rural, el alcalde de Rivadavia, está el pregonero, la directora de Galicia Calidade y algún miembro más que, la verdad, les digo sinceramente, no conozco. De la Feria del Vino del Ribeiro cuenta con la participación de 20 de bodegas y colleiteiros del Ribeiro, ese instituto de ensino secundario que tiene currículum el ciclo superior de viticultura básico a industria, es decir, muy apropiado que forme parte de esta de la formación de bodega y de viña del Ribeiro. Ahora ya ha terminado la pieza musical y esperamos que empiece ya la... Buen día a todos y a todas. Benvidos e benvidas á 63ª edición da Feira do Viño do Ribeiro. Gracias por acompañarnos esta mañá tan especial, un dos momentos máis esperados do ano, non só para Rivadavia, sino para toda a comarca do Ribeiro. Porque hoxe non só inauguramos unha feira, inauguramos un espazo ao redor do pero está hablando nova por liña, nova por liña. E tamén do noso territorio. Unha celebración que non só fala de tradición, sino tamén de futuro, do traballo de moitas persoas que fan do Ribeiro algo único. E para comenzar este acto inaugural, vamos a das voces máis representativas do Ribeiro e do sector. Falamos de Concha Iglesias Pousa, presidente do Consello Regulador. Están las presentadoras, una de ellas técnico de Cultura y la otra es Mariluz Expósito, concejala de Cultura también. Nos están presentando a la presidenta de la Denominación de Origen que empieza a hablar. Delegado do Goberno de Galicia, presidente da Diputación de Ourense, alcalde de Rivadavia, corporación municipal, membros do Pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, pregoeiros, adegas, colleiteiros, viticultores e amantes do viño en xeral. Benvidos a unha nova edición da Feira do Viño do Ribeiro. Atopámonos aquí para inaugurar a 63ª edición da Feira do Viño do Ribeiro, demostrando ser, se non me equivoco, a feira do viño máis antiga de Galicia. En cada edición tentamos facer cousas novas para que cada vez nos visite máis xente e así coñezan os nosos viños. Temos unha cata popular da que sairán os premios aos viños desta feira, así como os premios aos mellores catadores do público. Tamén se celebran obradoiros, catas comentadas, presentadas por sommelleres, catadores, cociñeiros, demostrando así o que se pode facer co noso viño, non só bebelo. Atopámonos nunha comarca vitícola histórica. A denominación de Orixe Ribeiro é unha das máis antigas de España e isto é algo que debemos manter ao longo do tempo e a toda costa. A día de hoxe temos que facerlle frente a multitud de factores, non só ao cambio climático, aos cambios no mercado, aos cambios nas tendencias de consumo da xente, ás modas, ao abandono do rural, incluso aos efectos das guerras, que non iba a dicir a estas alturas. As nosas variedades de uva, treixadura, godello, tarrantés, mencía, entre outras, son excepcionais para facer grandes viños. No que levamos de 2026, os viños da denominación de Orixe Ribeiro obtiveron máis de 50 medallas nos 5 concursos vitícolas celebrados a toda agora, 9 medallas no concurso Mundus Vini, en Alemania, 23 premios no concurso Bacus, e, ademais, foi a denominación máis galardoada en viños brancos no concurso francés Challenge du Vin, con 6 premios dourados.
E aínda así nos quedan máis concursos hasta o mes de xuño, así que preparádevos que creo que vamos a arrasar. Os nosos viños están presentes nos principais eventos do sector de España, como son a Barcelona Wine Week, Gourmets en Madrid, pero tamén acudimos a feiras internacionais, como a Paris Wine, en Francia, e ProWine en Alemania. E así visítannos profesionais do viño que conocen de primeira man os caldos que facemos nesta comarca. Eu desexo que nesta feira poidades degustar os novos viños das que as adegas presentan ao público por primeira vez. E tamén, porque non, aqueles que anos anteriores se presentaron, e así vedes todos a evolución no tempo. Por último, dicirvos que a colleita do 2025, aínda que foi pequena en cantidade, 8 millóns pouco máis de kilos, as uvas que entraron nas adegas foron espectaculares e con iso, penso eu, non se pode facer un mal viño. Esta 63 edición da Feira do Viño é posible gracias ao traballo e ao esforzo de adegas, colleiteiros, colaboradores, institucións e organizadores que fixeron todo o traballo posible o traballo con letras mayúsculas, para que hoxe estemos aquí. Por iso, que saia ben, todo ben, e que sexa unha edición memorable, vai depender de todos, sexamos os daqui ou nos veñan os de fora. A Feira do Viño é o maior evento de promoción para os nosos viños e tamén, por que non dicilo, para a nosa comarca do Ribeiro. Solo desexo que desfrutedes dos nosos viños con alegría e amizade. Saúde e longa vida ao Ribeiro. Gracias. Moi ben, gracias, Concha, pola tua intervención. Continuamos agora con outra das institucións que están presentes tamén esta mañán. Neste caso, ten a palabra Eladio Santos Martínez, subdelegado do Goberno na provincia de Ourense. Bueno, bons días a todos e a todas. Moitísimas gracias, alcalde, pola invitación e presidenta do Consello Regulador. Un saúdo á conselleira, presidente da Diputación, autoridades. Saúdos a todos os participantes, adegueiros, colleiteiros, viticultores, enólogos, comercializadores do viño, que todos estades implicados nesta mesma tarefa que é levar moi lonxe o viño do Ribeiro. A verdade é que para min é un orgullo ser ourensán en situacións como esta. Ourense comparte territorio de 4 denominacións de orixe, non é fácil isto, non hai moitos casos en España. É un orgullo que temos que decir e salientar, porque é un carácter único. E dentro destas 4 denominacións de orixe, a denominación Ribeiro, a máis antiga, a máis veterana, que máis sabe, que máis experiencia ten con esta viña, que esta feira que leva 63 edicións, que se di pronto, 63 edicións facendo a Feira do Viño e con pioneiros daquela aquí presentes, non? É un momento ideal para o viño do Ribeiro, un viño que busca calidade, un viño que busca innovación, un viño que é capaz de competir, ten esa competitividade que de fai chegar a mercados en toda España, e agora estamos nun momento, e eu animo, e o Goberno de España anima e fornece as adegas para que den o salto a mercados novos no exterior. Estamos nun momento clave para esta situación, hai que ganar mercados, hai que posicionarse sempre coa bandeira da calidade, da innovación e a garantizada competitividade dos viños do Ribeiro. Porque, ademais, iso potencia o sector, pero non só iso. Hai que ser xenerosos, hai que deixar que outros padares internacionais, outras bocas e outros disfrutadores do mundo do viño máis aló das nosas fronteiras disfruten do viño do Ribeiro, que disfruten tamén do seu regusto, da súa memoria olfativa, da súa memoria gustativa. Disfrutarán o viño, pero claro, non tanto como a nós, porque o viño non é só calidade e innovación e competitividade. O viño é tradición, é territorio, é paisaxe, como decía Otero Pedrallo. O viño é tradición, é enoturismo. E iso, para disfrutar desa parte do mundo e da cultura do viño, hai que vir aquí. Hai que vir ao territorio, falar cos adegueiros, falar cos colleiteiros, coñecer os viñedos, coñecer a paisaxe, coñecer o patrimonio. De todo eso sabe moito
o pregoeiro hoxe invitado Xosé Carlos Serra, que nos fará despois. Esa parte é a que hai que disfrutar vindo ao Ribeiro. E esa parte é a que temos que disfrutar nós hoxe aquí tamén, na Feira do Viño. Temos a oportunidade non só de saborear as diferentes referencias, as diferentes combinacións de variedades, senón que temos a oportunidade de falar cos colleiteiros, cos adegueiros, e que nos conte con esa pasión os momentos da poda, os cuidados e a mima da primavera, as cepas, o momento do verán, os riscos, como acaba de suceder no Concello de Castrelo, a Sarabia, que estragou boa parte de algúns viñedos. Coñecer a súa vida vencellada a ese produto dá un valor engadido emocional que todos aquí temos a oportunidade hoxe de valorar participando nesta Feira do Viño. Disfrutemos todos desta feira, disfrutemos con responsabilidade, disfrutemos do produto, coñezamos o noso Ribeiro, participemos en todas as actividades e reitero o meu agradecemento pola invitación, reitero a presencia de toda a xente presente, reitero a felicitación a todos os adegueiros, colleiteiros e xente que empurra para que a denominación de orixe Ribeiro e o territorio de Ribeiro sexa cada vez mellor, máis internacional. Moitísimas gracias pola atención e viva o viño do Ribeiro e viva a comarca do Ribeiro. Moitas gracias, Eladio, por as súas palabras. A continuación, ten o turno da palabra Luís Menor, presidente da Diputación Provincial de Ourense. Pois moi bo día a todos e a todas. Querido César, alcalde de Ribadavia, compañeiro da Diputación, presidente do Consello Regulador do Ribeiro, conselleira, resto de autoridades, por suposto, adegueiros, colleiteiros, veciños e veciñas. Como se decía antes por os que me precederon na palabra, seguro que din os que veñen a continuación, hai algunhas cousas que hai que decir. O primeiro que hai que decir é que non é fácil cumplir 63 anos. 63 anos nun acto público, nunha organización que sempre é complicada. Son 63 invernos, son 63 colleitas, e, por lo tanto, creo que só por eso hai que darlle parabéns aos organizadores, aos fundadores, algún témolo en primeira fila. Así que creo que merece a pena darlle ises parabéns e darlle o parabén como comarca, como provincia, sendo, como sabemos, que esta Feira do Viño pois é a denominación das máis antigas de España e, sin dúbida ninguna, a máis antiga de Galicia e un pouco a nai de todas as demais que viñeron por detrás. Ourense, a provincia de Ourense, como todos saben, é unha provincia vitivinícola por excelencia. Sempre decimos o mismo, pero é a realidade. 4 das 5 denominacións de orixen desta provincia ou de Galicia están aquí, pero hoxe estamos en Ribadavia, estamos na decana, estamos na fundadora, estamos en donde probablemente xurdiu todo, porque aquí ten moita historia, pero unha historia que sobre todo se fai con constancia. O que decíamos, 63 anos non é nada fácil, é moi difícil, e isto só se fai traballando todos na mesma dirección, remando todos do mesmo xeito e sacando adiante este proxecto con cooperación de todos. Cooperación do mundo do viño, das administracións, en definitiva, de todo. Cooperación, por suposto, do Concello, da Deputación, do Consello Regulador, do Goberno de España, da Xunta de Galicia, en definitiva, todo o mundo que forma parte da provincia e todo o mundo público e privado que forma parte desta organización. Eu quixera referirme brevemente a dúas cuestións. En primeiro lugar, felicitar a organización, como xa fixo o subdelegado, por escoller a este excelente pregoeiro como é Xosé Carlos Sierra. Non só dirixiu durante décadas o Museo Etnolóxico de Ribadavia, senón que foi un dos grandes impulsores do proxecto que hoxe é un orgullo para todo, o Museo do Viño de Galicia. Homenaxear a Xosé Carlos é recoñecer a vida dun home entregado a protexer e difundir o noso patrimonio. Gracias, Xosé Carlos, por lembrarnos que o viño é a linguaxe coa que Ourense lle fala o mundo. Tamén quero felicitar aos organizadores por as novidades que introducen nesta edición. Ise é un dos secretos.
manter a tradición, pero renovarse, adaptarse aos tempos. Sin dúbida, a fórmula que hai 63 anos se plantexou, hoxe, sin cambios, non sería viable. Por iso, este ano presenta dúas novidades moi importantes. Por unha banda, tivemos ocasión de comprobalo, e os que non o fixeran poden ir a velo, na Praza Maior temos a primeira feira da artesanía que vai ligada a esta feira. Conxuga o mundo do viño, o mundo da artesanía de autor, en pleno corazón da vila, desa vila tan monumental, e compartindo, por o tanto, ises valores como son a paixón, o talento e, sobre todo, o amor por o traballo ben feito. E, por outra banda, é tamén moi importante destacar algo que ao mellor lle sorprende, pero que é unha aposta moi clara, un fito importante como é o compromiso social que ten esta feira. Quero felicitar ao Concello e ao Consello Regulador por facer desta feira unha feira moito máis accesible. A linguaxe de signos que hoxe nos acompaña é un paso necesario cara á inclusión. O viño é un elemento de inclusión social, sabémolo todo, pero tamén as persoas que teñen dificultades auditivas poidan gozar plenamente desta festa, convértenos, sin duda, nunha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Detrás de cada actividade programada para estes días, moi extensas, agóchase a realidade dunha comarca que vive por e para a vide. Por iso, únome a felicitación que xa fixeron os que me precederon na palabra, adegueiros, colleiteiros e moi especialmente viticultores. Sen vos a paisaxe non é posible, esta paisaxe que tanto admiramos. Sodes vos os que co esforzo e moitas veces baixo as inclemencias e as amenazas e o risco dos tempos garantizades a excelencia do noso produto. Xa se dixo, o Ribeiro vive un momento de éxito, con viños que conquistan premios e recoñecementos en todos os certames. Ese éxito, sin duda, é o voso éxito. Dende a Diputación, como non pode ser de outro xeito, só nos queda facer o que temos que facer, axudar a que a viticultura, axudar a que o mundo do viño, axudar a que Ribadavia, o Ribeiro, Ourense, siga avanzando, como todos queremos, todos os veciños desta provincia queremos. Así que Ribadavia hoxe é unha festa para todos, en todos os sentidos. Temos viño, temos patrimonio dunha villa declarada monumento histórico dende o ano 47 e temos a mellor hospitalidade da nosa xente. Así que, os que queirades disfrutar, coñecer a nosa esencia e deixarvos sorprender, tedes que vir a esta feira do viño. Vos xa estades, pero temos que mandar recado para que veñan outros, que é o importante. Deixadevos guiar polo aroma dos nosos brancos e tintos, participade na cata popular e, por suposto, disfrutade desta festa que é o importante, desta acción de promoción, desta reivindicación de territorio, desta reivindicación de traballo. E, sin máis, moitísimas gracias por convidarme e permitirme formar parte desta inauguración tan magnífica. Moitísimas gracias. Gracias, señor presidente, por as súas palabras. Chegados a este momento, imos facer unha pequena pausa nas intervencións institucionais, porque chega o momento de Tatiana, que un ano máis nos acompaña nesta xornada inaugural xunto co seu violín. Adiante, Tatiana.
Adriana, moitas gracias. A continuación, tendrá a súa intervención César Manuel Fernández Gil, alcalde de Ribadavia. A todos e a todas, a verdade é que para min é unha honra estar hoxe neste acto inaugural. Quero comezar saudando a señora conselleira do Medio Rural, María José Gómez, presidenta do Consello Regulador, Concha Iglesias, o delegado do Goberno, presidente da Deputación, pregoeiro, Xosé Carlos Sierra, querido amigo. Quero saudar tamén especialmente a todos os alcaldes e alcaldesas da comarca do Ribeiro, porque o territorio faise de cada un dos lugares, e se algo nos fai grandes nesta comarca é precisamente esa unión e esa unidade entre todos os concellos do territorio. Quero saudar tamén aos membros da Corporación Municipal do Concello de Ribadavia que hoxe nos acompañan neste acto. Un acto inaugural que é a 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro, como se veu dicindo ao longo das anteriores intervencións, pero que para chegar ao 63 tivo que haber unha primeira. E nesa primeira, pois, xente como Juan Bande, que hoxe nos acompaña, foron os elementos fundamentais para que hoxe puidéramos estar aquí. Todo comeza para poder ter unha continuidade, e grazas a pioneiros como a ti, Juan, e os teus compañeiros que naquel momento apostaron por facer grande unha feira como esta Feira do Viño do Ribeiro, pois hoxe podemos estar falando de 63 anos de historia dedicada a poñer en valor aquilo que nos fai únicos. Moitísimas grazas de corazón, Juan. A verdade é que son 63 anos de historia, pero historia que combina tradición e vanguarda. E iso é un dos elementos claves que define o Ribeiro a día de hoxe. O Ribeiro neste ano 2026, e eu quero aproveitar esta ocasión para recoñecer o traballo de todos os operadores que forman parte do universo da denominación de orixe Ribeiro, de adegueiros, de colleiteiros, de viticultores, de todas as persoas que dedican o seu día a día a ter como misión elaborar ese produto que hoxe empezaremos a degustar e que fai única esta comarca. Pois quero dicir que a innovación é un elemento clave para todo isto. Como ben sabedes, e dicíase antes tamén, as fórmulas que valían hai uns anos probablemente non valgan igualmente hoxe. E para irnos adaptando aos tempos, pois necesitamos innovar. E nese sentido, pois a denominación de orixe Ribeiro está a ser un laboratorio de innovación excelente que está a dar como resultado uns viños que ano tras ano, concurso tras concurso, son recoñecidos e valorados. Eu digo sempre que estamos nun dos momentos máis importantes da nosa historia, porque a denominación de orixe Ribeiro e os seus viños están a cadar as maiores cotas de recoñecemento e de calidade. E iso é, sin dúbida, o froito do traballo diario e o traballo incansable de todas esas persoas que dedican a súa vida a elaborar este viño do Ribeiro. A verdade é que, como alcalde de Ribadavia, para min é unha honra que ano tras ano a capitalidade da comarca, este Concello de Ribadavia, esta vila monumental de Ribadavia, sexa o punto no que nos reunimos para poñer en valor e para dedicarlle uns días a ese produto que nos fai únicos, como dicía antes. Eu a verdade é que creo que poucos lugares máis icónicos que esta Ribadavia monumental poden falar tanto sobre a historia do esforzo colectivo que conleva a creación dunha botella de viño. Ribadavia configurou a súa historia sempre en torno a este elemento. Non falamos de 63 anos de historia, son 63 anos de historia da Feira do Viño, pero son séculos de historia do viño na comarca do Ribeiro. Eses séculos de historia que transmiten e que nos trasladan o esforzo que durante todo este tempo as xentes que habitaron e que habitan esta comarca dedicaron a convertir o Ribeiro na referencia única de calidade do viño en Galicia e no mundo, se me permiten facer esta afirmación. Eu a verdade é que, como dicía antes, me sinto profundamente orgulloso do traballo de toda a nosa xente. Síntome profundamente orgulloso de todas as adegas que participan nesta feira e de todos os operadores da denominación de orixe Ribeiro. Síntome profundamente orgulloso tamén do traballo que se fai dentro da propia denominación de orixe e no Consello Regulador. Pero, ante todo, síntome profundamente orgulloso de pensar que cada vez que un ano e outro ano inauguramos unha feira como esta, o que estamos facendo é recoñecer e valorar o traballo de tantos séculos de historia. A verdade é que vou a rematar convidando a todo o mundo a que se achega a disfrutar de Ribadavia, a que se achega a disfrutar do Ribeiro
e a que pensen que cada vez que ao longo destes vindeiros días aquí na Alameda de Ribadavia levantemos unha copa para brindar cos nosos amigos pola excelencia do Ribeiro, estaremos levantando tamén séculos de historia, séculos de tradición e séculos de compromiso das nosas xentes co noso territorio. Polo tanto, moitísimas grazas a todos por estar aquí, que viva o Ribeiro e que viva Ribadavia. Muy bien. Gracias, alcalde, por a túa intervención. Seguimos agora con este acto inaugural e o turno de María José Gómez, conselleira de Medio Rural da Xunta de Galicia. Alcalde de Ribadavia, resto de autoridades, pregoeiro, alcaldes e alcaldesas da comarca, amigos e amigas, pero sobre todo viticultores, colleiteiros e bodegueiros, moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, grazas por convidarme e grazas tamén ás persoas que me precederon na palabra. Foi un gusto escoitalos. Fixeron un percorrido completo polo que é esta feira e polo que representa o Ribeiro. A verdade é que pouco máis queda que engadir, salvo dicir que isto hai que vivilo. Ribadavia é o corazón dunha comarca que non se entende sen o viño, nin o viño sin ela. Aquí, entre os vales do Miño, do Avia e do Arnoia, o que vemos non é só paisaxe, é traballo, é historia e, por suposto, é futuro. Son viñedos que falan de familias, de colleitas, de esforzo, pero tamén de moito orgullo. O Ribeiro é a deo máis antiga de Galicia, pero non é unha peza de museo, é unha realidade viva, con estas adegas que hoxe amosan o mellor do seu traballo aquí, con colleiteiros, con viticultores que levan anos facendo algo moi sinxelo de dicir, pero moi difícil de conseguir, un viño de excelentísima calidade. Un valor que tamén recoñecemos nesa Galicia calidade e que significa algo moi claro, que aquí as cousas se fan ben e con respeto polo que somos. Desde a Xunta de Galicia sabemos que detrás de cada botella hai moito máis ca viño. Hai territorio, hai economía e, por suposto, algo moi importante, hai rural. Por iso, seguimos apoiando ao sector a través dos consellos reguladores, con axudas que permiten mellorar o control, a promoción e a garantía desa calidade que nos distingue. E esta feira é tamén unha boa mostra de como evolucionar sen perder a esencia. Hai viño, hai gastronomía, hai música, hai artesanía e este ano tamén, como xa se avanzou aquí, un paso moi importante cara á inclusión con este servizo de lingua de signos. Porque isto non é unha festa para uns poucos, é unha festa para todos. Son días para vir sen presa, para pasear por Ribadavia, para parar e falar, para reencontrarse e, por suposto, para gozar do viño. E agora sí, dou paso ao pregoeiro desta edición, Xosé Carlos Sierra. Moitas gracias a todos e a todas. E como dixo a conselleira, agora sí, chegamos ao momento máis especial desta mañán, o pregón que marca o inicio desta feira. Nesta edición, o encargado será Xosé Manuel Sierra, exdirector do Museo Etnolóxico, impulsor do Museo do Viño e, dende logo, un referente na conservación e divulgación da nosa cultura e patrimonio. Adiante, por favor. Bon día a todos e a todas, con veciños e con veciñas de Ribadavia do Ribeiro, ben queridas autoridades, que xa non cito porque xa foron citadas repetidas veces. Quero, en primeiro lugar, agradecer ao alcalde presidente da Corporación e á Corporación de Ribadavia o convite para estar hoxe con todos vós nesta celebración
desta 63ª Feira do Viño do Ribeiro e formar parte desta cofradía de pregoeiros que pasaron nas diferentes edicións por esta feira, lembrando moi especialmente a Xesús Alonso Montero, recentemente falecido e precisamente unha das figuras máis relevantes das que pronunciou un pregón nesta feira, e fillo, ademais, adoptivo da vila de Ribadavia. O substantivo pregón e o verbo pregoar falan de anunciar, de louvar ou de propoñer, e xuntámonos neste acto ritual para facer un pouco de todo isto. A Feira do Viño do Ribeiro é parte da historia de Ribadavia e do Ribeiro. 12 lustros largos lexitiman tal aseveración e importantes cambios e significativos procesos pasaron por diante do mirador desta feira. O cooperativismo, o embotellado, a mecanización da viña, tamén da adega, os insumos industriais, os novos tratamentos para os andazos na viña, a comercialización dos caldos, o obxectivo procurado polos fundadores da feira. Temos entre nós a Juan Bande, como xa se dixo. A reorganización social do sector vitivinícola, adegueiros, colleiteiros, viticultores, cooperativistas. E a normalización na democracia do papel das organizacións sindicais e das forzas políticas, así como as funcións asumidas e desenvolvidas polo Consello Regulador nun marco de demandas e reivindicacións complexas e sempre moi debatidas. Viñas, viños e xentes configuran o triángulo que pecha a imaxe xeométrica do universo vitivinícola, e con estas tres palabras abría o seu título un libro fundamental do profesor Domínguez Castro, Ribeirán, de Santo André de Camporredondo, o ano 1992. E tras a imaxe en que perfilan estes tres elementos, asoma con forza a alma do Ribeiro, o espírito traballado logo de moitos séculos polas comunidades que fixeron comarca na converxencia xeográfica e moral de tres ríos e de tres vales, o Avia, o Miño e o Arnoia. A alma das viñas, miradas sobre o viñedo de Borgoña, é o título dun libro recente de Claude Chapuis, que examina o peso determinante do terroir, o terreño, o terrado, o terruño, na conformación histórica das diferentes tradicións vitivinícolas. No terroir confluen as xentes, os bacelos que se plantan, as cepas que medran, nas leiras de cultivo, as follas que perfilan e definen variedades e castes, os acios que conforman o froito desexado despois de tantas angueiras e de moitas angurias, e, finalmente, os mostos que precipitan nos viños agardados. O terreo é a materia que o sustenta todo, o capital que nos fornece de talentos para facelo rendible e o soporte que dá forma ás parcelas, ás leiras de viñedo que homes e mulleres traballan procurando a eficacia de apeiros e máquinas. A alma das viñas da que nos fala Chapuis está nas viñas propiamente, nas uvas e nos caldos que se suceden na xenealoxía do traballo das comunidades viticultoras, representadas todas elas nun pasado aínda recente polo campesiñado e unha lexión de xornaleiros, portadores, todos eles, insisto, das destrezas e dos saberes modificados nas últimas décadas pola ciencia agronómica, polas técnicas enolóxicas e polos insumos industriais que penetraron no agrovitícola e visitaron, transformándoas as vellas adegas. As comunidades que de vello colonizaron o Ribeiro modelaron unha paisaxe vitícola singular, resultado da observación atenta e cotiá dos terreos e escolleitos, aproveitando as pendentes para traducilas en costeiras, onde as diferencias de nivel resolvéronse mediante o carrexo de cachotes para construir os socalcos e facilitar a drenaxe dos solos sen que estes se derramen nas treboadas e chuvias persistentes.
Estas creacións forman no Ribeiro unha estética da paisaxe. Quizáis unha das pegadas máis expresivas e impactantes do terroir ribeirán. O seu calco reflexa unha observación do clima e do relevo e un coñecemento histórico acumulado que mostra a afouteza popular por coidar e protexer o parcelario vitícola e a perdurabilidade dos viñedos. Temos aquí un dos patrimonios culturais máis representativos do Ribeiro e da súa tradición cultural, o que nos obriga a todos a entender que nas paisaxes vitícolas reside a esa alma dos territorios de viña e de viño. A verdadeira tradición resulta do enlace entre o que recibimos, debidamente debullado, e as innovacións que nos ofrecen unha interpretación da historia capaz de lle dar sentido ao punto de partida e ao punto de chegada. A tradición é a peneira do tempo, que criba e perfecciona o herdado no marco dunha transformación doadamente harmonizada. E o Ribeiro precisa manexar con sensibilidade esta peneira. A Feira do Viño do Ribeiro, históricamente ollada, ofrécenos unha ventá polo que asoman as eivas estruturais da viticultura e da vinicultura ribeirás, mas tamén o universo material e simbólico do mundo da viña e do viño en Galicia, expresión e pegada do campesiñado parcelario, actor e víctima demorada dun drama histórico secular. Moito antes da feira, mudanzas relevantes, caso do aramado e do espaller, a restitución do viñedo despois do descepe da filoxera, a ampliación dos marcos de plantación, favoreceron os cambios necesarios para as primeiras mecanizacións. Outras mudanzas acompañaron o devir desta feira, entre elas a generalización dos fitosanitarios, químicos, sistémicos e ecolóxicos. Pousamos intencionadamente a mirada neste pregón no territorio, para lembrar que el é o fundamento sobre o cual actúan as xentes que o ocupan e o colonizan. Facémolo, ademais, para reivindicar un estatuto de ben cultural dos socalcos e das costeiras singulares, ademais do recoñecemento recibido pola Denominación de Orixe e das proteccións ambientais recoñecidas nalgúns concellos. Estatuto que non limite o aproveitamento productivo dos viñedos destes espacios singulares, senón que facilite a súa rendibilidade económica e cultural. Polo plano secuencia do territorio pasan a plantación dos bacelos, o medre das cepas e as aldeas e parroquias cuxas vivendas e outras construcións anexas álzanse en lugares favorecidos, como acontece cos viñedos, pola topografía e o clima. Estas aldeas e lugares posúen unha singularidade formal e construtiva distinta a predominante nos territorios carentes de viñedos. A distribución de aldeas e parroquias, das igrexas parroquiais, das casas grandes, dos pazos e torres, obedecen a formas e leis construtivas semellantes e sitúanse nas mellores altitudes e latitudes. O parcelario vitícola histórico é unha coartada para novas análises do territorio, do poboamento e da superficie agraria vitícola. O Ribeiro é, por tanto, o reflexo dunha historia complexa, dunha xeografía chea de pinceladas e dunha sociedade pingada de matices e chea de sonoros acentos. E os acentos afloran tamén na riqueza do galego ribeirán. Asoman con forza nos chamadeiros da toponima menor, leiras, lugares e camiños, nos nomes dos labores da viña e dos apeiros de traballo, e tamén nas faenas e aparellos da adega, sen esquecer os aplicados ás medidas agrarias de capacidade e superficie. O terroir vitícola é un mundo, constelación de variables mesturadas nunha realidade pitagórica, onde domina unha orden xeométrica e armónica trazada durante séculos polas xentes que modelaron as liñas de cepas que alumean despois nas adegas o produto privilexiado e enxalzado na liturxia e celebrado nas tabernas.
O terroir do Ribeiro é, como os seus viños, un cupás paisaxístico, unha mestura de castes xeográficas onde se suceden as cimeiras dos montes, as costeiras e os fondais, nutridos polos ríos que forman as terras balsameiras e por aquelas outras que nas encostas e nos planaltos forman as terras tarruxeiras. Dame o viño cando quixeres, mais despois do pregón non mo negues. Moitas gracias. Ben, gracias, señor Sierra, por as súas palabras. E xa para ir rematando este acto, imos dar paso unha vez máis a Tatiana, que nos vai interpretar outra das súas pezas que cargo co seu violín. Con la banda sonora de Los Intocables de Leonés, de Ennio Morricone, se ha puesto punto final, bueno, casi punto final, porque ahora es el momento en el que las autoridades brindarán con una copa de Ribeiro y darán paso a la inauguración oficial de esta 63ª edición de la Feria del Vino. Nosotros haremos un recorrido por ella, veremos qué novedades ha habido este año, alguna ya incluso en la propia estructura de la feria, y de lo que sea les contaremos en nuestro Cosas de Comer del próximo martes. Moitas grazas, Tatiana. Moitas grazas a todos e a todas, tanto os participantes como a todos os asistentes. E agora sí, desesámonos que disfrutedes do viño, da gastronomía e tamén da artesanía que está presente este ano na 63 edición da Feira do Viño. É que non acabamos, Alberto. Nada, acompañádenos, por favor, neste brindis oficial, co que deixaremos inaugurada esta 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro. Viva o Ribeiro!